Señor Lago Álvaro. Moitísimas gracias, señora presidenta. Que quede suficientemente claro que eu non o vou someter a un interrogatorio. É suficientemente claro que eu non a vou interrumpir cando este usted no uso da palabra. Moitas gracias. Vale. A ver, tiña... Son novata, Eu home. vou acabar moi pronto con todo isto porque non traio nada relacionado cos decretos. Cos decretos. Vou acabar moi pronto. Mire, de forma así rápida. No pleno anterior se me está, Juan, está demasiado. Pero é que o volume que teño nos oídos, que se están, digamos, en mi maior, polo menos. Que frío. Vuela todo, que fago? Voa todo. Ponlle arriba para que non che voe, pero é que toi calor. Pero, bueno, que se me escoite, me escoito é un pouquiño, nada máis, non me chego. Ora tes frantes. Vamos a ver, preguntaba no pleno anterior sobre o tema dos auxiliares, ahora mismo, da policía local, que usted me contesta que teñen que ser tutelados por un policía local funcionario. Sí. A pregunta é moi sencilla. Ese policía, si se pode saber, si o policía local funcionario, de que concello é? De Carnota. E si cobra por esa labor de tutela. Sí. E cobra. Bien. Sí. Segunda pregunta. Porque pedimoslle a Carnota que nos axude e tutela no lo Carnota, pero evidentemente o tutor de Carnota pois ten que levar unha gratificación, unha compensación económica. Bien. Volvo a falar dos reparos de intervención nos decretos. Os decretos, cantidad deles, me falan de levantar os reparos de intervención. E me di unha e outra vez, emitido informe de intervención de data, bueno, de xuño que sea, formulando reparos suspensivos da tramitación do expediente por informe de intervención, claro, omisión de requisitos e trámites esenciales, artigo de 216b do Real Decreto de 5 de marzo, contidos nas disposicións na Lei 9 de 2007, non me lembro, contratos, pero é que me chama moitísima atención. Básicamente, a omisión de requisitos e trámites esenciais, a que se refiere? Pois mire, hai veces que é porque non hai unha falo eu máis alto, hai veces que é porque non hai unha proposta de gasto previa, porque se fai o gasto sin toda a tramitación administrativa anterior. Isto pasa moitas veces cando son, pois, cousas de urxencia. Ese normalmente o que se refire a iso, que os expedientes non están completos. Cando son facturas en proposta de gasto, por exemplo, son eso sempre. Vense referindo a iso, que que non se fai toda a tramitación administrativa que corresponde ao pago de calquer servicio. Continuo. Unha outra vez, na páxina de transparencia do Concello hai 3 grandes apartados que non están abertos. Volvo a repetirlle o porqué, xa me contestou máis dunha vez, que usted non é a encargada de colocar esos datos aí no sitio, pero xa vai con meses ou con algún ano e pico que yo veño pedindo, que son os recoñecementos de compatibilidades, a declaración de bens e actividades dos representantes públicos e a relación de bens inmobles da entidade, que xa usted me dixo que particularmente que estaba a miña disposición, que había máis claves, etcétera. Rogo expreso novamente de que se complemente esos datos na páxina de transparencia do Concello. Bien, vou aportar unhas fotos, concretamente o estado de San Francisco fai 2 días.
unha tristeza, unha pena ver tirado ao lado dos contenedores, ver un pouco de todo, etc. E outro tema importante é o relacionado ca cuberta do que antes se chamaba o Bar San Francisco. Non vexo desde aquí, pódeme... El por non andar Espera, que ya collo aí. cuberta, cando chove, pois está moi rara. Ou facer algo para que deixe de estar rara, para que a xente non tal, ou facer algo para que a xente non poda acceder a esa cuberta. Como se suele decir, por estos mares, que non a teñamos que pagar por boa, que teña un accidente en dependencia, en suelo ou chan municipal, e teñamos que pagala por boa. Bien, me voy, vamos a ver, sí, San Francisco, vamos a ver, aquí fuera, vou correndo, falei dos espellos en tal, Louro, Esteiro e Sebres. Se solicitou permiso á Xunta destes espellos e outros que usted conoce que poden estar pendientes. Pois agora mesmo me viu de memoria, Sandra, sabes se se solicitaron? Están pendientes de colocar, vale, entón, claro, entón sí que se solicitaron os permisos, están pendientes de colocarse. Bien, vamos a ver, preguntáballe no pleno anterior sobre a proposta no seu momento, estaba a falar a compañeira de concelleira do PP, a estrutura de custos do contrato mixto denominado actuación global e integrada sobre instalacións do alumeado público municipal do Concello de Muros. Parece que, bueno, creo recordar que no pleno anterior dixo que para este pleno que posiblemente podía traer a aprobación dos pliegos de condición, etcétera, etcétera. Bien. A pregunta, bueno, supoño que se anda con todo apuro, hai moito que facer, tumba tal. A pregunta concreta que me chama a atención, estas axudas están comprendidas dentro das axudas do IDAE, Instituto para a Diversificación e Aforro de Enerxía? Non. Non. Non, o IDAE o que fai é dar uns préstamos, son préstamos, créditos, financiache a colocación das luminarias ou o que sexa, pero isto non son os préstamos do IDAE. Non me presto. É un sistema diferente. Bien, continúo. En canto a isto do IDAE, préstamo responsable desta 100% a 10 anos. É cero interés. En algún momento igual hai que acudir a eso. Bien, isto para aquí. Me voy a... Sí, vamos falar do que xa explicou da ponte de Baristo. Bien. Mejor parte, sí. Todo lle dá, xa o conoce. Ferrach. Xa. Tanto do mesmo. Bien. Xenebra, ok? Tanto do mesmo. Bien. Acaba de facer sobre isto da ponte, a parte das explicacións que usted dou por dúas partes dos temas, mañán que viernes, home, eu lle pediría unha copia dese informe. Informe para poder situarme un pouco máis. Acaba de dicir, o xa dito no día de onte, me parece, estamos en conversas con outras administracións para poder levar a cabo estas sustitucións. Hai que facer unha sustitución total lastrando as inversións planificadas de maneira significativa. Bien, nos dixo que hai que relatar proxecto e pedir permiso de devolución. Sí. Eu me pregunto, de quen é a ponte? Pois mire... Perdón, alcaldesa. Xa remato. Perdón, dicir, a información que se ten, sal, que aparezca un convenio que obligue ao Concello
a facer aquí ou facer acolá ou tal, salvo. Puente peatonal, Ponte do Aristo, conocemos, une o Porto e o Paseo Marítimo Esteiro, zona de playa, ben. Su gestión, mantenimiento e titularidade dependen principalmente de dúas administracións autonómicas. Portos de Galicia, dependente da Consellería do Mar, etc., e o Servicio Provincial de Costas, dependente da Dirección Xeral de Costas, etc. Usted prácticamente se tira á piscina, temos que pedir permiso de demolición, temos que pedir tal, cando, digamos que ten dous agentes administrativos inmediatos que están por encima, entende? Están por encima do que o Concello poda ordenar acerca da ponte. Que hai que pechar? Pois hai que pechala, ten que facer o Concello. O Concello. Pero, no que é a parte que hai que pedir demolición, hai que mirar acontecer, incluso usted chega a manifestar que hai que facer, estamos en conversa tal, pero en realidade é que resulta un atranco importante no programa de goberno. Son varias as zonas nas que contamos con mantenimento e hai que facer unha sustitución total lastrando as inversións públicas, etc. Pero explíqueme de alguma maneira. Non son responsables tanto un como outro. Ten que facerse cargo o Concello Mire, demolición, unha cousa e outra. Ter que asumir o coste. mire, esa publicación que vostede xa que foi ao meu Facebook hoxe, esa publicación que vostede comenta sobre o que puxen eu onte, ao compartir a publicación facía referencia tanto á Ponte de Baristo como á Ponte de Louro. Bueno, a Pasarela de Louro, perdón. Sobre a Pasarela de Louro, xa que, porque digo, fálolle porque esa publicación fai referencia ás dúas cousas. Sobre a Pasarela de Louro, nos primeiro que fixemos foi dicir isto é de costas, vamos yo mandar a costas. De feito, houbo reclamacións patrimoniais que nos lle mandamos a costas e costas debeunas de asumir. Non nos protestaron, non sabemos que foi o que contestaron. Pero un día facendo limpeza no despacho, atopeime con unha acta que non estaba no expediente no que debía estar, que era acta de entrega, un papel de rexistro, que estaba un papel que era acta de entrega de toda a pasarela de Louro, donde dicía que era responsabilidade do Concello. Ali quedara nun feixe de papeles, non sei se da anterior da alcaldesa ou da anterior, pero ali estaba o papel, non estaba no expediente no que debía estar, de feito nós estábamos convencidísimos de que era Costas que non tiña que facer. Ben, eu digo que estamos en conversas con outras administracións, porque dende o primeiro momento eu chamei a demarcación de Costas para ver como había que facer, solicitamos dende o Concello o seu arranxo e a contestación de Costas foi en base á acta de entrega de tal data, esta pasarela é responsabilidade do Concello. Entón, a pasarela, en diferencia a de Louro, a pasarela é responsabilidade do Concello. Digo a verdade, en canto surxiu isto, a min a responsabilidade pídeme pechala. Porque pasa unha cousa, a xente ao final non se para en dicir se é responsabilidade de Costas, da Xunta, si de que a administración máis cercana ao Concello. Dicía un alcalde que eso non é de mi incumbencia, pero me incumbe, porque ao final aquí, sexa dunha administración ou doutra, caennos todas. Entón, sabe o que ocorre si Costa retira a ponte e non a repón? Que as culpas levo a seu, por moito que non sexa a miña responsabilidade. Entón, eu teño a responsabilidade de pechalo para que non caia ninguén, porque ademais, bueno, no noso término municipal non podemos permitir que ocorra isto, pero é que ademais, bueno, sabemos que as dilixencias non sempre son as mellores. De todas formas, como ese papel en concreto nós non o tiñamos, pídolle, como xa lle fixen outras veces, se non lo pode facer chegar que revisaremos o expediente, porque asegúrolle que si pode, bueno, buscaremos o expediente, porque aquí bucear no arquivo hai veces que é toda unha odisea, aparecen
papeles por todos lados, había a mala costumbre de pedir documentación e non devolvela ao arquivo. Entonces así así están as cousas. Eu pídolle que si nos pode dar copia desa folla, porque asegúrolle que si é responsabilidade de Costas. Teñen malí mañán o mellor non me dá na volta, pero pasado petando. Pois pasado sábado. Pois se hai que ir en sábado, vais en sábado. Non, eu, por desgracia, traballo de domingo a domingo. Bueno, a ver, Pero terémolo en conta, continúo. señora Gualba. Este papelo que non acabo de ler non ten nada que ver con ningún papel do Concello. Nada, Ujú. nada. Collo o ordenador, pregunto ao Google, a ver, que é a Ponte de Baristo? Pipí, é o que me escribe. Pero non dixen en ningún momento que fora do Concello. Vale, Non teño problema ningún. Nin problema ningún de ningún vale. tipo. Pois entón, Eu si é de lle Google, rogo, tamén o e buscamos. son eu quen lle roga concretamente o plantexado sobre a Ponte de Baristo que se busque convenios se o hai, ou entregas se hai, para confirmar se é responsabilidade de reposición, unha cousa e outra, corresponde ao Concello ou corresponde a Portos de Galicia ao Servicio Provincial de Costa. De todas, o Concello ten que facer o posible por sacarse podolle chamar marrón, sacar este marrón económico de encima. Vamos, estamos falando de palabras moi, pero moi maiores. Con todo, por encima de todo, a seguridade de propios e alleos que se poda amañar o máis pronto posible. Continúo. Falamos de idade, falamos de tal. Bien, vamos a ver. Temos un problema pequeno. Falamos do punto limpio. Voulle facer un rogo concretamente. Eu lle paso a foto, e lle paso unha para non andar levantando, se lle dou as pistas en concreto todas. Vale. 9, 10. Punto limpio, e falamos concretamente de un servicio que prácticamente lle costa ao Concello Esta chamada para ahora. Esta chamada para ahora ou... Para facer unha pregunta, sí. Para facer unha pregunta. Vale, vale. Que lle costa ao Concello cerca, casi, os 40.000 euros. Resulta unha auténtica tristeza ver esas fotos, como está a oficina, como está o exterior, ou xa en outra ocasión trouxen fotos do exterior. Por aquí se me dixo que ali entraban a roubar a chatarra de unha maneira ou de outra. Bien, entren ou non entren a roubar, esas oficinas teñen que estar en condicións. E tal vez habría que pensar en mirar o convenio que se ten firmado ca empresa sin ánimo de lucro que xestiona o polígono e que o Concello lle paga os euros correspondentes. Non é sin ánimo de lucro, é unha empresa. É unha empresa. É unha empresa. Eu non vou dicir o nome, non teño que... Sí, pero non é sin ánimo de lucro. É unha empresa totalmente... é unha empresa totalmente viable, válida, sí que ten unhas condicións especiais, pero é unha empresa. Calquer persoa pode contratar, calquer persoa que necesite dos traballos que dá esa empresa, claro, pode contratar con ela. E máis, todos deberíamos contratar con empresas dese estilo. Bien, ver en que condicións se ten contratado e ver se ten que ahora mismo parece ser solamente se está a mediodía, 2 días pola semana, ou en que condicións, porque eso está en un estado lamentable. Esas partes aí están en un estado lamentable. Bien. Vale, contéstolle. Mire, agora mesmo temos concedida unha subvención para melloras de puntos limpos, donde se contempla, ademais é unha subvención ao 100%, donde se contempla a mellora de varias áreas deste punto limpo, entre elas a caseta, os contedores e demais. Agora mesmo o contrato eu creo que está vencido,
pero hai que preparar nova licitación, é un contrato que xa que agora mesmo está en precario, sigue vixente porque é un servicio, pero está en precario. Bueno, a xestión é certo que aí atrás tiveron varios meses nos que eu tiven que chamar a empresa para que viñeran a retirar os enseres, porque tiveron un problema co camión que ven aquí a retirarlle os contenedores e non nos retiraban. Por sorte, hai bos profesionales nesta empresa que teñen a Muros en moi boa consideración e que enseguida son eles os primeiros que nos informan. Pero agora mesmo dígolle que hai concedida unha subvención que estamos en fase xa se nos dou, estáse facendo toda a redacción da memoria e demais para poder levala a cabo canto antes xa que non se pode. A nosa idea era cambiar o punto limpo de sitio, pero a parcela na que nos considerábamos que era a mellor non cumple requisitos medioambientais, entón houbo que desbotar totalmente esa idea. O sitio no que está situado o punto limpo non é bo polo alonxado que está da poboación, porque a vixilancia nel é moi difícil, pero é o sitio que temos. Agora mesmo, por desgracia, é o único sitio no que podemos contemplar a creación do punto limpo. Pensouse no polígono, pero medioambientalmente non podemos. Continúo. Continúo. Sí. Vamos a ver, sobre xa preguntado, se pregunta novamente execución da sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia sobre o pago da cantidade ordenada polo Tribunal. O pago? Non está executada a sentencia, hai que executala canto antes, porque se tardamos máis, ademais, haberá petición de execución, haberá xuros. Hai que executala canto antes. Bueno, para maiores. Continúo, ten aí unha foto da Ponte do Castiñeiro en Muros, está en peor estado que estaba, aí apareceron unhas pintadas de un tipo e de outro xunto ca pedra, esa pedra está movida que hai que poñela no sitio. Fágolle o rogo de que se actúe o máis pronto que se poda para poñer eso en orden. É unha zona, barrio do Carmen, moi visitado. Fálolle da fonte da Pontella de Esteiro, xa conocido, construído no ano de 1911, destaca por ser un gran diseño de granito, pía octogonal, diseño en pedra, detalles, varios caños de agua acompañados de barra, autoría popularmente por unha persona canteiro que lle chamaban o Neto, construída no ano 1911, considerada unha das fontes máis singulares de Esteiro. Polo medio, bueno, non sei, me din que o Concello, medianamente, adquireu o compromiso de limpiala ou de aportarlle uns tubos para que a agua viñera por uns tubos reglamentarios ao sitio, etcétera. Pago ese rogo expreso de que se actúe nesa fonte que é parte de ser un monumento, unha fonte moi singular, está en Esteiro, na zona do Maio, que é nun entorno moi, pero moi bonito. Continúo. En plenos anteriores, vamos a ver, hai cantidad de veciños, normal e prudente, que están recibindo as altas no censo do Servicio de Recollida de Listo. No seu momento, fai meses, pedín que se me aportara un dato, que era, con estas alturas, os dos caras como quen di feito, a parroquia nada máis, o número de algo. Parroquia de Serra, parroquia moi, nin nombres, nin nada de nada. Simplemente os datos das altas que o pedín xa no seu momento. Bien. Mire,
teremos que dar unha vez remate o plazo de alegacións, porque estanse presentando alegacións, entendo que o quere unha vez remate o plazo de alegacións. Me dá igual, as número de papeles que saliron, que me dá igual se hai alegacións, pero non van ser 1000 e pico de alegacións, etcétera, etcétera. Ben, non ten, E pico, non ten aquel... De feito, a maior parte da xente que está recibindo as altas e que se chega a preguntar non pon tampouco, o único que nos preguntan é como pode facer para domicilialo. Bien, vamos a ver, me preguntan, eu pregunto. Uso da iglesia de San José. Parece ser que fai unha semana ou semana e media ou nada, o tempo que fora Capela. que pela. Foi usada para unha celebración de un enlace civil, simple e llanamente. Calquer veciño pode solicitarlle ao Concello que, Sí, se quer casar aí, enlazar ou que sea, pode usar. sí. Bien. Calquer veciño lle pode pedir, é máis, eu a todas as persoas que veñen e din que se queren casar no Concello, rógolles coa capela de San Xosé. Moi ben. Entón, calquer persoa Iso que quira ten- virse casar, pódese casar ali. Sin problema ningún. Vou acabando que isto non dura. Acerca do certificado, rógolle, novamente, acerca do certificado de renta do ano 23 e 24 que sigo sin recibir. Sigo sin recibir. Ano 23 e ano 24, certificado de rentas do que me pagou o Concello en esos anos por as miñas asistencias a plenos e comisións. Eu creo que isto vostede pideuno por escrito tamén, verdad? Pedino por escrito tamén. Se me aportou o ano 2025. Pero quero o 23 e o 24. 23 e 24, para saber se estou en pecado ou non co facente. Bueno. Bien. Volvolle recordar acerca das asignacións do mes de non sei que non se me pagou. Que non se pagar, bueno, se pagou de menos. Ao mesmo tempo que sigo sin cobrar o ano 2023. O medio ano, por lo menos, Señor Ravala. desde o mes de xullo non. 7 de xullo e non sei que de xullo, que sigo sin cobrar. Alguén me dixo nada, que xa arreglaba, me tumba tal, pero sigo esperando. Bien. Señor Lago Álvaro, voulle pedir que ademais de darmo a min, que o presente por escrito, vale? Pedino por escrito, Este xa pideu tamén por escrito. Sí. Vale. Mando o certificado de tal, non No, digo o iso. certificado de presentación. Ademais, estivemos falando onte ou antonte que había que facer dunha vez o rechazo pago, pero non se fixo. Xa, claro. Vou preguntar sobre as duchas, do reglamento do mercado sigue en stand-by, da praza de Abasto está en todo o mismo, do camping da Bouga xa se contestou, e a relación de postos de traballo xa se contestou. A última pregunta, acerca da auditoría do Consello de Contas, hubo algún tipo de contestación? Chegou un documento e eu creo lembrar. Mire, non lle vou a contestar, vou deixar para o mes seguinte, porque non quero meter a pata. Para o mes seguinte. Vou deixar para o mes seguinte porque non quero meter a pata. Pola miña parte, rematei, alcaldesa. Moitísimas gracias. Creo que non é eso. Ben, pois, se non hai máis rogos e preguntas, damos por levantada a sesión. Boa noite a todas. Gracias.